Buscan a un mariñeiro de Bueu que desapareceu en augas do Pacífico. Este home, Juan Carlos Broullón, de 42 anos, xefe de máquinas deste barco do Viking Bay, un palangreiro con base en Vigo. O patrón do pesqueiro alertou da desaparición e volveu sobre a ruta ao ver que faltaba un membro da tripulación. Dende Nova Zelanda informaron a Salvamento Marítimo dos complicados labores de busca. A familia do mariñeiro está permanentemente informada. O temporal que azouta o sueste da península deixa un falecido e 2 desaparecidos en Andalucía. As chuvias están sendo moi intensas, provocando evacuacións e anegamentos. En Valencia, enviáronse mensaxes de alerta aos teléfonos, tiveron que ser desviados varios voos e hai cortes no metro. A EMET mantén os avisos activados. Donald Trump recibe a Zelensky en Mar-a-Lago, Florida. Trump asegurou diante do mandatario ucraíno que o seu obxectivo común é rematar ca guerra canto antes para evitar a morte de millóns de persoas. Previamente, Trump e Putin mantiveron unha conversa telefónica longa, boa e produtiva. O conflicto suma xa máis de 1.400 días. Hoxe, a Fundación Castelao pecha un ano dedicado á figura do ilustre galeguista cunha cerimonia musical. Ao longo de 2025 celebráronse máis de medio cento de actividades que puxeron en valor a figura política, intelectual e artística do rianxeiro. Todo para lembrar os 75 anos do seu pasamento no exilio en Buenos Aires. Foi un ano moi importante para reivindicar a figura quizás do galego máis importante que temos na construción da Galicia contemporánea. E foi tamén un ano de moitísima unión, de moitísima confluencia, tanto de distintas forzas políticas como de todo o tecido sociocultural. E hoxe o cine europeo está de loito. Brigitte Bardot, actriz e cantante francesa, faleceu aos 91 anos. Foi a gran icona do cinema e da moda dos anos 50 e 60. Protagonizou títulos emblemáticos e retirouse en 1974, logo de participar en case 50 filmes e gravar varios discos. Dende entón dedicou a súa vida á defensa dos dereitos dos animais e creou en 1976 a Fundación Brigitte Bardot. Saúdos, que tal? Boas noites. En Nova Zelandia buscan o xefe de máquinas do Viking Bay e establecen un radio de busca de 300 millas. O palangreiro vigués deuse conta da falta do mariñeiro o sábado pola tarde. Ten máis datos Cintia Piñeiro. Así trátase do xefe de máquinas natural de Bueu que viaxaba no Viking Bay, un buque que ten base aquí en Vigo e que contaba cunha vintena de tripulantes. Precisamente foi a tripulación que andeu a voz de alarma sobre a súa desaparición o decatarse de que non ia a bordo hai menos de 24 horas. Por esa razón, as autoridades de Nova Zelanda decidiron unirse ás operacións na súa búsqueda dada a súa proximidade ao ratio onde este home presuntamente está desaparecido. Ademais, lembramos que este buque partiu o 24 de decembro a faenar ás illas Fiji, localizadas no Océano Pacífico, e ata onde sabemos a familia está plenamente informada sobre a súa desaparición. O mariñeiro desaparecido é Juan Carlos Broullón, veciño do lugar de Cabalo, en Bueu. Traballa como xefe de máquinas do buque Viking Bay, palangreiro de 43 metros de eslora, dedicado á captura do peixe espada e tiburón, que partira en noite boa do porto da illa de Fiji, con rumbo sur. El foi visto a bordo por última vez na mañá deste sábado 27. Unhas 20 persoas compoñen a tripulación. En canto se botou en falta o tripulante galego, o patrón do pesqueiro axiña virou o temón e desandou a ruta para tratar de localizalo, pero sen éxito. Activado o sinal de alerta, non tardaron en sumarse ao operativo de rescate efectivos do Servizo de Salvamento Marítimo de Nova Zelandia. Rastrexan unha ampla zona do Océano Pacífico situada nun radio de 300 millas ao norte da costa neozelandesa. Na busca participa tamén outro buque da mesma armadora. O mariñeiro de Bueu levaba anos enrolado no barco Viking Bay, con base no porto de Vigo, propiedade dunha empresa con sede en Bouzas e adherida á cooperativa de armadores viguesa. A familia de Broullón está informada do sucedido e dos intentos por atopalo. Por agora non trascendeu máis información acerca das causas e circunstancias da súa desaparición.
Rematouse en éxito a terceira xornada de busca dos 4 valencianos, un pai e 3 nenos desaparecidos nun naufraxio en Indonesia. Os familiares piden que os labores de rescate sigan activos ata dar con eles. A mellora das condicións do mar permitiu ampliar este domingo a área de busca. O día rematou, porén, sen resultados. Só apareceron algúns restos máis do barco turístico en que a familia e varios chalecos salvavidas. Este luns van sumarse máis efectivos ao operativo. O propósito fundamental é dar co casco da nave. Sospeítase que o pai e os 3 nenos desaparecidos puideron quedar atrapados no interior. Víronos por última vez nun camarote. O labor, porén, non é doado porque a zona do naufraxio é moi profunda e con correntes moi fortes. Os familiares pediron a través dun comunicado que os rescatistas non deixen de buscar ata atopar os seus seres queridos. Un tío dos nenos que voou a Indonesia tras a traxedia dicíalles que seguisen adiante porque sen busca non había esperanza. Without you, will be no hope. But keep pushing, keep pushing. O naufraxio ocorreu o venres preto da illa de Padar, ao leste de Bali. Os desaparecidos son o exfutbolista Francisco Martín, un fillo del e un neno e unha nena da súa muller actual. A muller salvouse xunto a outra filla súa porque as dúas estaban na parte alta da embarcación no momento do naufraxio e saíron despedidas á auga. O voceiro do dispositivo de rescate explicou que a elas e o guía turístico que levaban rescatounos un barco que pasou polo lugar. Padar, dan evacuasi menuju ke Padar. Logo, os equipos de busca atoparon tamén con vida os 4 tripulantes, incluído o capitán. A familia que deixara seus 2 nenos máis pequenos en Valencia, un dela e o outro un bebé que teñen en común, é moi coñecida naquela comunidade pola traxectoria deportiva do home e tamén porque o pai da muller é propietario dun hotel e dun restaurante. O temporal que azouta España deixou este domingo unha vítima mortal e un desaparecido en Málaga. Os 2 homes foron arrastrados pola corrente cando trataban de cruzar un río nunha furgoneta a noite pasada. En Granada, os servizos de rescate buscan un motorista que caeu tamén ao río e foi arrastrado polo caudal. A media tarde confirmábase a aparición dun dos 2 homes que viaxaban nunha furgoneta en Alaurín el Grande e que foron arrastrados pola forza do río Paala. Estaban desaparecidos desde a noite do sábado e ata caela noite os servizos de rescate continuaron coa busca do seu compañeiro nas zonas anegadas, onde se acumulan sedimentos da enchente, pero non conseguiron dar con el. O corpo da vítima apareceu a máis dun quilómetro da furgoneta que localizaron moi danada no leito fluvial. Durante a noite do sábado, os veciños de 27 concellos desta comarca recibiron unha mensaxe de alerta que advertía da situación de perigo extraordinario. O aviso vermello da AEMET estivo activo ata as 4 da madrugada e despois pasou a laranxa. As intensas chuvias deixaron máximos de 130 litros por metro cadrado en 12 horas no val do Guadalhorce e unha crecida histórica do río ao seu paso por Cártama, que provocou danos materiais importantes. En Granada, outro dispositivo conformado pola Garda Civil, Bombeiros e Protección Civil busca desde esta mañá un motorista que tamén desapareceu ao ser arrastrado pola corrente cando trataba de cruzar un arroio no termo municipal de Íllora. Acompañaba outro mozo que conseguiu poñerse a salvo. Os equipos de busca atoparon só a motocicleta. A AEMET tamén activou a primeira hora da tarde o aviso vermello por chuvias en Valencia, que desta hora xa pasou a laranxa. A Garda Civil desaloxou 38 persoas da localidade de La Pobla Llarga, debido ao risco de anegamento, e a Generalitat enviou unha segunda mensaxe de alerta para pedir que se eviten desplazamentos e non se aproximen aos ríos e barrancos. As fortes chuvias das últimas horas en Cataluña obrigaron a abrir as comportas do encoro de Susqueda, no concello xironés de Osos. Malia que nas últimas horas se normalizou a situación dos caudais dos ríos en Xirona, seguen por riba do habitual. O río Ter, en Ripollés, aínda está en nivel alto e tamén a altura de Osona. A apertura das comportas decretouse onte a noite. Estase a facer de xeito gradual para non anegar as poboacións augas abaixo. Con todo, dende Protección Civil xa avisaron a eses núcleos de posibles incrementos do caudal. E mentres os temporais afectan o leste e o sur da península, en Canarias encontramos unha estampa totalmente diferente. Sol e temperaturas máis que agradables para decembro. Son moitos os que optan por comer as uvas nun destino de praia e con tempo, xa ven, case de verán.
19 persoas faleceron nas estradas españolas dende o comezo da Operación Especial de Tráfico do Nadal, segundo o primeiro balance que acaba de ofrecer a DXT. Eses 19 falecidos producíronse dende o pasado 19 de decembro ata as 8 da tarde deste domingo. A Operación Especial de Tráfico segue en marcha. A Dirección Xeral de Tráfico prevé máis de 22 millóns de desplazamentos ao longo destas datas. Ben, o Nadal é unha das épocas na que máis tempo pasamos no fogar. Iso tamén provoca que os sustos domésticos se multipliquen, entre eles os incendios. Nestas datas intensifícase o uso dos aparatos eléctricos. Un cortocircuito nos adornos de Nadal pode desencadear un fogo letal, como aconteceu no incendio de Palas de Rei a comezos deste mes, onde faleceu unha muller. E tamén crece a actividade nos fogóns. De feito, o 47% dos lumes entre decembro e xaneiro comezan nas cociñas. Aí é onde arrincou o incendio que deixou unha muller ferida en Vigo. Tivo que ser trasladada ao Hospital Álvaro Cunqueiro con diversas queimaduras. O lume declarouse a primeira hora desta mañá no barrio de Lavadores, tralo estourido dunha cociña de gas. O fogo provocou danos na planta baixa da vivenda. Este episodio súmase a outros lumes fortuitos en vivendas que nas últimas semanas causaron 4 falecidos en Galicia. Porque hubo un ruido muy fuerte, algo fuerte, como si hubiera caído un mueble bastante pesado, pero estaba desperto, e a ver se chocaron, porque algunha vez ten pasado de que algún coche ten estrellado cos outros, salín porque este o coche a miña filla, e fui mirar, e vin que salía fume da casa do lado, e saliu a señora gritando, e bueno, basicamente eso. E no barrio coruñés dos Mallos continúan os furtos. O obxectivo dos ladróns desta vez foron os coches que estaban aparcados na rúa Puerto Rico. Ata 5 vehículos apareceron cas ventás rotas e o interior revolto. No que vai de mes, tamén foron varios os negocios que sufriron danos e roubos, creando unha sensación crecente de inseguridade no barrio. Veciños e comerciantes reclaman máis vigilancia policial. Sí, hai moita inseguridade, sí. Por culpa dunha casa que hai aí abandonada. A figura do policía de barrio pues, desapareceu hace moitos anos, pero sí que hicieran rondas, xa que é unha inseguridade para todos. El tema es que están entrando en los locales, es decir, si yo estoy trabajando y me entran, ¿qué haces? O presidente ucraíno Volodymyr Zelensky chegou puntual á reunión con o mandatario norteamericano Donald Trump para falar dun posible acordo de paz con Rusia. A xuntanza entre Trump e Zelensky celébrase dende as 7 da tarde na finca que o mandatario estadounidense ten na Florida. O presidente ucraíno dixo que ten esperanza de que a paz en Ucraína sexa posible antes de que remate este ano. O goberno norteamericano e o ruso informaron que esta tarde Trump e Putin mantiveron unha conversa telefónica longa, boa e produtiva. Trump asegurou diante de Zelensky que o seu obxectivo común é rematar ca guerra canto antes para evitar a morte de millóns de persoas. A sexta reunión de Trump e Zelensky nestes case 4 anos de guerra entre Rusia e Ucraína comezou de xeito positivo. O mandatario norteamericano e o ucraíno están convencidos de que os 20 puntos do seu plan de paz poden rematar coa guerra nas próximas semanas, incluso antes de que remate este ano. Antes desta reunión, o presidente norteamericano falou por teléfono durante unha hora co dirixente ruso Vladimir Putin. A longa conversa foi definida por Trump como boa e moi produtiva, mentres que voceiros do presidente ruso din que Putin e Trump coinciden ao sinalar que un alto fogo temporal só conduciría á prolongación da guerra en Ucraína. Antes da xuntanza desta tarde, Zelensky non estaba tan optimista, sinalando que os máis de 3.000 ataques aéreos rusos rexistrados esta semana demostran que Putin non está interesado nun acordo de paz. Ningún dos dous mandatarios reunidos na Florida falaron de posibles cesións territoriais de territorio ucraíno a Rusia, aínda que moitos expertos dan por seguro que Zelensky terá que ceder polo menos o control do Donbass, o corazón industrial de Ucraína. Outro punto importante a debate é o control da central nuclear ucraína de Zaporilla, a maior de Europa, actualmente en mans das tropas rusas, e que podería quedar rexida polos dous bandos en conflito coa supervisión internacional. O presidente Zelensky dixo en varias ocasións que calquera pacto pasa pola concesión a Ucraína de garantías de seguridade por parte dos Estados Unidos, Rusia e a Unión Europea.
E mentres, no medio dos ataques rusos, entre tanta incerteza, os ucraínos encontran unidade e certa esperanza nas panxoliñas e outras celebracións de Nadal. A pesar do frío, unha multitude vestida de festa encheu este domingo o centro de Leópolis, no oeste de Ucraína, para participar no desfile anual de portadores de estrelas. Moitos levan estrelas feitas a man, símbolos da estrela de Belén, de madeira e de papel de cores, que son propias das tradicións cristiás e populares deste país. Tamén grupos festivos percorren as rúas porta a porta visitando casas e cafés cantando panxoliñas. En Siria, polo menos 3 persoas faleceron e unhas 60 resultaron feridas por ataques atribuídos a supostos grupos remanentes do réxime desposto de Bashar al-Assad. As vítimas producíronse durante as protestas polo atentado do pasado venres nunha mesquita alawita na cidade de Homs, no que faleceron 8 persoas. Tras os disturbios deste domingo, gran parte das feridas que atenderon nos hospitais estaban causadas por armas brancas, pedras e disparos. As autoridades sirias aseguran que intensificaron as medidas de seguridade nas cidades da costa siria de maioría alawita ante a crecente tensión e os chamamentos ás protestas. E na política nacional, o expresidente de Extremadura, o socialista Rodríguez Ibarra, asegurou nunha entrevista que o PSOE debería absterse e facilitar a investidura de María Guardiola para evitar que o PP dependa dun pacto con Vox. A exministra Pilar Alegría di que lle corresponde á xestora dos socialistas extremeños tomar esa decisión. Las decisiones que tengan que tomar, en este caso, el Partido Socialista de Extremadura, les corresponde a ellos. Saben que además se va a conformar una gestora y, por tanto, es a ellos a los que les tienen, ¿no?, que dar esa respuesta. Ahora, dentro de ese acuerdo, dentro de ese diálogo, que desde luego siempre hemos manifestado, lo que no somos, desde luego, somos socios de gobierno de un Partido Popular ni de Vox. A voceira dos Comuns e portavoz adxunta de Sumar no Congreso asegura que é vergoñento que o PSOE non teña unha actitude máis humilde. Aina Vidal chama ao Partido Socialista a reaccionar, porque, segundo di, non está logrando entender nin calibrar ben a situación actual. Yo creo que es vergonzoso que no tengan una actitud el Partido Socialista más humilde en torno a las peticiones de Sumar. Y lo digo así de contundente porque estamos genuinamente preocupadas. Y no es una cuestión de Sumar, es una cuestión que, en este caso, estamos en la misma línea, por decirlo así, que la ciudadanía y que nuestros propios votantes, también los del Partido Socialista. Hay una preocupación real, latente y que va a más sobre si este gobierno tiene continuidad y qué tipo de normas o de propuestas podemos sacar adelante a partir de ahora. No pueden avalar la autenticidad total de los audios. O Congreso rematou xa de pagar o exsecretario de Organización do PSOE, Santos Cerdán, a indemnización por cesamento que lle correspondía polo período no que foi deputado. Otorgáronlle 6 meses de soldo que vencen agora e que lle permitiu percibir case 19.000 euros en pagos mensuais. A maioría deles cobrounos mentres estivo no cárcere. Cerdán deixou o seu escano no mes de xuño, 14 días antes de ingresar en prisión preventiva. Mañá luns haberá unha reunión dos traballadores do transporte interurbano para fixar un novo calendario de paros. Xaneiro seguirá sendo un mes de moitos movementos e, sen consenso, a folga podería ser indefinida. Alejandro Álvarez. Sí, despois de varios días de folga e despois de non chegar a un acordo coa patronal, o sector do transporte interurbano na provincia da Coruña votará mañá un novo calendario de paros, un calendario que incorpora movilizacións os días 12, 13, 16, 19, 20 e 23 de xaneiro, é dicir, 3 días por semana durante unha quincena. No caso de non desatascar este conflito, din que esta folga podería volverse indefinida a partir do mes de febreiro. Entre as peticións está unha suba salarial do 5%, tamén limitar a xornada laboral ás 8 horas e tamén un plan de xubilacións parciais aos 63 anos. Grazas, Alejandro. En hotéis e restaurantes ultiman preparativos para a última cea do ano, coidando cada detalle durante días para despedir o 2025 do mellor xeito posible. Non se preocupar da cociña nin de buscar un local en que tomar algo despois das uvas e o que buscan quenes escollen a opción das ceas con baile para a noite bella. Busca a comodidade de ter espazo, de non estar apretaos, pois eso, a hora de estar bailando, de ter a túa mesa. E bueno, pois a xente sí que é algo que demanda moito para o que ti dis, para facer unha noite completa e non preocuparse xa de nada.
Nos menús non pode faltar o marisco seguido de carne ou peixe, pero sen pasarse que a noite é longa. Un pouco é un menú pantagruélico, porque a xente busca máis ese tema de despois que teñas pois unha orquesta ou este tipo de cousas. Pero claro, ten que ter mariscos, estamos en Galicia. E pouco despois das badaladas abres a pista de baile en moitos casos ata case raia o día. Isto vai evidentemente con barra libre, o chocolate de madrugada, e temos a Orquesta Compostela e a Uxío, que é un DJ fantástico de ánimos, e a verdade é que, bueno, temos unha noite moi completa. Hai opcións para todos os gustos e para todos os petos, dende menús por uns 100 euros ata chegar case aos 1000 por unha experiencia con cea, festa, aloxamento e almorzo especial de Aninovo. Todo isto contra a noitiña, porque cada vez son máis os que se apuntan ao tardeo para comezar a despedir o ano aínda coa luz do día. Debuxar unha versión de nós mesmos é o que moitos buscan cun novo ano que comeza. Arrincaremos xaneiro cheos de bos desexos e propósitos renovados. Algúns, iso sí, han que dar no camiño. Novo ano, novo ciclo. Coas luces de cores aínda brillando, convencémonos de que o 1 de xaneiro se abre para nós un camiño cheo de oportunidades. Es como una sensación global que tenemos todos, ¿no? De los propósitos de año nuevo, de querer mejorar nuestra vida. Renovamos obxectivos e fixamos metas, cargados de boas intencións. Os obxectivos clásicos, o de aprender inglés, o de ir ao gimnasio. Entrenar, estar bien con la familia y con los amigos. Mucha saúde y armonía familiar. Seguir haciendo deporte, nada más. Seguir viviendo como hasta ahora, con salud, amor y pasta en el bolsillo. Os propósitos que abrazan a saúde con exercicio, sen tabaco e cunha dieta equilibrada encabezan a lista de bos desexos de Aninovo. De seguro que as altas nos ximnasios volverán dispararse en xaneiro, aínda que se facemos caso aos antecedentes, máis do 60% tirará a toalla o primeiro mes. La lista es larga, pero al de 2 meses ya se nos ha olvidado un poco los retos. Porque somos presa fácil de los excesos y de las tentaciones, pero bueno, es así. Vivimos nunha sociedade que quere todo xa e non é posible todo xa. Hay que tener mucha constancia, fuerza de voluntad y sobre todo ganas. Yo creo que cualquier cosa que nos propongamos la hacemos. Recibiremos 2026 con expectativas e enerxías renovadas, pero compre sermos realistas e fixármonos metas alcanzables para que non esmorezan cando se apaguen as luces. En Ourense hai un Belén que non deixa indiferente a ninguén. Non só polo seu tamaño, con máis de 300 figuras, senón porque nel medran erva, millo ou incluso berzas de verdade. Está na aldea de Muntián, no concello de Cartelle, e converteuse nunha atracción moi especial, sobre todo para a xente maior. O Belén de José non está nun escaparate ni nun museo. Está na primeira planta dunha palleira na pequena aldea de Muntián. José é San Cristán da parroquia e fai soar tamén aquí a súa particular campá. De neno, isto antes facíase na casa, todos os anos unha pieciña, ou así se compraba, e hai casas feitas que fixenas eu, miña nai axudábame, e algunhas figuras son feitas tamén a armao. Un espazo que nos últimos anos, por Nadal, se transforma nunha recreación do nacemento chea de vida. Miña casa, que che parece? É bonitísima. A da Sonia. A composición suma máis de 300 figuras, algunhas mercadas, outras doadas e varias feitas en barro. Incluso hai escenas en movimento con motores de microondas que José recuperou. Pois é un Belén que está moi ben, moi logrado. Ten un toque de humor, como prácticamente casi todos os beléns. Evidentemente, aí se ven ao fondo as galiñas confinadas, que é un tema de actualidade, pero tamén ten cousas rurales como o afiador, cramuñando aí un coitelo. Pero se algo chama a atención é que neste Belén medra erva natural e berzas que sementan semanas antes. Sempre o facía con murgo, e, bueno, os animales como comen erva, pois facelo o máis natural posible. Réjase ela sola con un couso de auga, unhas gomiñas. Claro, ao medrar, botou uns días, 3, 4, para que quede sempre igual, corto. Tan pequeno se lles queda xa aos veciños que non falta quen lle pida que o faga medrar e que o mude a un espazo máis grande.
Os mercados de Nadal son cada vez máis un atractivo engadido á programación destas datas nas vilas e cidades galegas. Postos con gastronomía e artesanía decorados ao xeito dos mercados tradicionais europeos, que se convirten en parada obrigada. Iria Soengas. Así é, David, a tradición dos mercados de Nadal nace no medievo en Centro Europa cun fin ben práctico: mercar e vender produtos de abastecemento pro inverno. A día de hoxe xa son espazos de lecer compostos en que mercar doces ou decoracións de Nadal, artesanía en xeral, e que teñen tamén unha variada oferta gastronómica. Un dos de Santiago é este de Carreira do Conde, que vai estar ata o 5 de xaneiro con 15 casetas e unha máis con actividades pros máis pequenos. Un mercado que se presta para pasear, tomar algo ou mercar un agasallo diferente co selo de calidade que lle dan os nosos artesáns. Hay como gastronomía, comidas como tal que uno puede probar acá, entonces está muy bien por ese lado. Moi divertidos, ten cousas moi chulas, os churros, sí. Hai comida moi rica. Moi guai que se dé tanta oportunidade aos artistas e aos artesanos, tanto de comida como de xollaría, locais sobre todo. É un bo escaparate, ao final estás aquí na rúa, sempre teve máis xente. Para nós, claro, é unha oportunidade grande de amosar o noso traballo. Estamos chegando e estamos aterrizando, pois está moi bonito, a verdade é que sí. O Nadal ten os seus doces propios, os máis tradicionais son os turróns e os polvoróns. Tamén hai algunhas incorporacións de outros países que están asentándose, mesmo hai persoas ás que non lles vai ningunha variedade. O Roscón de Reis tamén conta con boa aceptación. O turrón encabeza as preferencias en canto aos doces de Nadal, seguido dos polvoróns. Yo soy muy tradicional, a mí me gusta mucho el turrón, el duro y el blando, y lo como en Navidades. Los turrones clásicos, el almendro, el duro, el blando, el de fruta, poca cosa. Figuritas de mazapán, polvorones, lo de siempre, lo normal. El polvorón y después el turrón de chocolate. Lo típico, lo de siempre, el turrón, las figuritas, todo eso. Las pasas, las nueces. Es el polvorón. ¿Y qué más? Y el panetone. Respecto ao bolo de orixe italiana, hai opinións para todos os gustos. Aos meus pequenos sí que lles gusta o panetone, a nós, aos máis maiores, quizás non tanto. El panetón tamén nos gusta. Ahora ya como lo hay italiano, lo hay gallego, lo hay de todas las razas, nada, no me hace gracia, prefiero unas magdalenas. Tamén hai un oco para o Roscón de Reis. Porque mi madre lo hace genial, la verdad, en casa. Y lo hacemos todos los años y ya es como una tradición. Hai quen non se sente tentado por estas sobremesas. Todos esos doces non los fixeron para mí. Quen come de todo. Papo todos os días os que me dan e os que compro. Xa ve, estou comendo castañas. E quen achega outras propostas. El manjar blanco para mí es un dulce riquísimo. Sobremesas que fan máis doce o Nadal. Isto tamén lles pode interesar, porque cada vez máis persoas prefiren regalar momentos en lugar de cousas. As experiencias non acumulan pouco paso do tempo e xeran recordos intensos, duradeiros e compartidos. Regaláronme unha vez unha experiencia de parapente. E foi moi espectacular porque para min foi unha sorpresa, eu non sabía de que iba a cousa, somente dixeronme tes que levar unha roupa deportiva e calzado así que agarre ben e xa está, e foi moi espectacular as vistas, a experiencia. Regalar unha experiencia é regalar un momento deseñado para ser vivido con intensidade e transformarse en recordo. Eu agasallei a miña nai cun balneario e a verdade é que está moi ben porque regalar algo que non sexa material para poder disfrutar en familia sempre é máis chulo que ao final un obxecto que non sabes canto vas usar. Cando temos de todo, optamos por sorprender a quen queremos ben con algo que venza a rutina. Agasallamos vivencias, moitas veces compartidas. 1000 veces experiencias, un bo viaxe ca familia é o mellor que hai. Home, un viaxe sempre está ben, e se cae, pois mira, ainda mellor. É mellor unha experiencia que ademais sexa para disfrutar non en solitario, senón con outra persona ou co grupo de amigos. Por iso, a proposta deste espazo que nos convida a xuntármonos ao redor dunha mesa para pintar unha peza de cerámica será unha sorpresa o Día de Reis en moitas casas.
Como agora está moi de moda o tema das manualidades, a cerámica e así, é un regalo que está petando moito agora, que ademais de levarte a peza, como podes hacer un plan en familia, con amigos, entón vale máis a experiencia máis que o resultado en sí da peza. Experiencias que se convertirán en historias que nos acompañarán sempre. Este domingo, a Fundación Castelao clausura un ano dedicado á figura do ilustre galeguista cunha ofrenda musical en Bonaval. Ao longo de 2025 celebráronse máis de medio cento de actividades que puxeron en valor a figura política, intelectual e artística do Rianxeiro. Arrancaba o ano Castelao no mes de xaneiro para celebrar os 75 anos do seu pasamento no exilio, en Buenos Aires, neste mesmo lugar onde hoxe se clausura a celebración. O Panteón de Galegas e Galegos Ilustres, onde foron trasladados os seus restos, acolle hoxe a cidadanía que mantén o seu pensamento vivo. Foi un ano moi importante para reivindicar a figura quizás do galego máis importante que temos na construción da Galicia contemporánea. E foi tamén un ano de moitísima unión, de moitísima confluencia, tanto de distintas forzas políticas como de todo o tecido sociocultural. Unha persoa que foi un referente político de primeira orde, unha persoa que foi debuxante, artista, unha persoa que foi escritora, pero sobre todo que foi quen nos deixou un legado magnífico de loitar por Galiza, loitar polo noso país. O 2025 rescatou a memoria colectiva arredor da figura de Castelao, pero desde as institucións da lingua e da cultura insisten en que queda aínda moito traballo por facer para difundir a súa mensaxe entre as xeracións máis novas. A cultura galega cada vez vai se diluir máis e como non teñamos recursos sumados entre todos, armas para defender dignamente unha lingua e unha cultura, pois vai desaparecer. Entón, todo o pouco que fagamos por Castelao nunca vai ser abondo, porque ele é un dos grandes e xenerosos que está enterrado no Panteón de Galicia como un símbolo. Fan falta tamén iniciativas de un pouco de recrear a súa figura nos formatos actuais. Hai unha película moi boa este ano, pero máis ese tipo de biopics, de produción audiovisual, de novos formatos para chealo máis a xente nova. Coa mirada posta nas novas lecturas e interpretacións e na catalogación da súa obra completa que aínda está por facer, os estudosos agardan que queden moitos anos Castelao por diante.